Un dos municipios onde o goberno sairá probablemente dunha coalición é Cambados. A Vila Arousa xa estivo liderada por un cuadripartito no último mandato. A socialista Fátima Val, nesta ocasión, bastaríalle chegar a un acordo con Somos Cambados e BNG para repetir na alcaldía. Segundo a veciñanza, o resultado electoral era bastante esperado. Normal, como sempre, como hacen cos traballos. Bueno, eso o esperado, francamente esperaba xa prácticamente o que hai. Nin ben nin mal, eu non estou de acordo con el, pero non podo opinar máis, se o que o pueblo decideu é non máis. Neste caso estamos contentos. Mellor que fai 4 anos. Só en 3 municipios do Salnés o vencedor das urnas non acadou a maioría absoluta. Unha destas localidades é Cambados. Os cambadeses móstranse contentos con esta situación. Prefiero que sea un tripartito. A mí as maiorías absolutas non me gustan moito. Prefiero que haxa acordos. Chegar a unha elección mellor, non? Entre máis. Quer decir, sempre hai máis opinións diferentes. Yo creo que mayoría, yo creo que es mejor que se diferencien, ¿no? Bueno, eu creo que está ben que estea repartida o poder, digamos así, que penso que está ben que estea repartido por un tripartito ou un bipartito. Non me gustan as maiorías absolutas. Non, eu prefiero que haya como moito bipartitos, pero xa máis de 3 ou 4 e a mí xa non me... a mí personalmente. As maiorías nunca foron boas. O panorama político cambadés aínda pode cambiar. Os populares reclamaron á Xunta Electoral 15 votos que foron considerados nulos. Pois se o reclame ten razón, pois que ellos den, senón, pois a seguir co que hai, que tamén está ben. Terá que velo o xuiz mañán, a Xunta Electoral. Terá que velo eles. Eu estive en algunha mesa e a verdade é que cando nunha mesa os votos se declaran nulos xa suele ser normalmente por consenso, son cousas bastante evidentes. Estará facendo o que poida, se ten posibilidade de algo, se fora outro partido faría igual. As negociacións comezarán nos próximos días e haberá que esperar para coñecer cal será o próximo goberno de Cambados.